A poesía nunca foi maioritaria. Por que será? Nun mundo no que domina a manipulación, non interesa que as maiorías teñan dominio das palabras. Non interesa que sexamos capaces de captar matices e de buscar a autenticidade na expresión, porque cando isto ocorre, somos máis difíciles. O certame María Soliño ten dúas categorías. A categoría A para o alumnado de ESO e a categoría D para alumnado de bacharelato e ciclos de grao medio. E concédense 3 premios en cada categoría. Van facer a entrega dos premios Pedro Pablo Biobó como membro do xurado, a directora Chus Moreira e a coordinadora de normalización lingüística Monse Lourón. Ben, o xurado decidiu outorgar os seguintes premios. Na categoría A, o tercer premio é para Víctor Pérez Tascón, alumna de terceiro da ESO do IES Xesús Taboada Chivite, de Verín, Ourense, que, ao non poder estar aquí hoxe, vai ler un dos seus poemas, María Novo Pardavito. Noite de pedra, camiñas descalza. Meniña que choras, ninguén te acompaña. Mirada perdida nun mundo que extraña. Albores de conciencia, persoas sen saña. Doenche os pés, doeche a alma. Non hai luz, pero non pasa nada. Non chores, meniña, pois estás colmada. Es dona de todo, es dona de nada. O segundo premio é para Carme Ello Conde, alumna de cuarto de ESO do IES Valle-Inclán, de Pontevedra. Ás veces soñamos tremendos partes reais do soño, sabendo que a realidade ábrese cando cegas os ollos. Entelequias conscientes, maniotas mentais, dementes obstruídas por desnutrición de pensamentos. Sobredose de objetividade, frío, quimeras aferradas a inexistencia, paciencia, vida converxente, agre castigo non clamar, por favor a diversión e superficie, loucura, actos francos, reflexión, liberdade ilusoria, virtual, inexistente aplicación dunha verba ilegal, sempre presos, escravos da propia liberdade. E no medio dun luces, cámara, atopeime perdida, e deixes que sin o guión desta improvisación chamada disfrazada de vida. Non importa nada, pero nada é importante. Hoxe remato aquela acción que un día deixamos a medias. Na carreira das medias de existencia definida por medias e modas, momentos máxicos que O primeiro premio é para Daniel Varela Gómez, alumno de terceiro da ESO do CPI de Pontecarreira, a Coruña. Moitas grazas. Quería agradecer sobre todo a toda a xente que está cerca de min, principalmente a minha profesora de galego, Fina, que hoxe non puido vir, e ao meu irmán Rubén, que está aí. Que sempre me coñecese e que sempre fose como ela. Bueno, agora vou ler 2 poemas seleccionados por min, non escritos por min. Un deles é de Manolo Rivas, do libro A desaparición da neve, chamado O Retorno, dedicado a Luís Pereira. En Ítaca estaban todos mortos. Disco con ele, Argos, o can, o primeiro en despertar. Dead. Un cheiro máis forte que o do esterco, o do home vivo, foi o que me fixo vomitar os despoxos celestes, os osos das nubes, os coiros do arcoíris. Aquel home que pedía lenta, con acentos de esqueleto incómodo e espectro irado. Tendeu as uñas na cicatriz e untou as sombras de lama das palabras. Ali estaban os nosos nomes todos. Tamén a memoria certeira das árboles na horta de Lertes. Medio cento de rincleiras de vides. As 13 pereiras, as 10 maceiras, as 40 figueiras. O vello cego viu, a fin, o fillo co álxabra da terra. Despois, o Odiseo, foi nos despertando un a un e as nosas vaguas son, desde entón, o virgo que abreixa a luz unha violenta felicidade. Agora vou ler un
un poema de Anma Pedreira do libro Os cadernos de amor e os belenos. Preguntei polo momento no que hei de servir para rematar coas esperas, que falar pola boca sexa o mesmo que parir o pan e auga, e non precisa axuda, que ninguén teña que turrar da miña verba a golpes, como escallado fillo da besta, que ningunha man se atrevese no perigoso dique da miña boca muralla, boca vermella, boca proclama, boca incesto, boca raíz, que se trepanou entre as mans como o retorcido pescozo dos armiños. Boca traizón, nación, provocación, lugar, boenza, boca mortalla, que todas as posturas que abrangue a luz na espiña da lingua son xa inútiles. Todo o que decimos queimarase ao instante. Foi para Aitor Outeiral, alumna de segundo de bacharelato do IES María Soliño de Cangas do Morrazo, Pontevedra. Mentres o mundo ia pasando, caeu a noite negra, mais o corvo segue agardando. A que agardas, pobre besta? Pois o tempo vaise gastando. Achégate, abrirei a fiestra. Entra, quenta o meu lado. Pero o corvo non se move, quieto, permanece calado. Pois a xuvia ainda segue, inmóvil, agardando. Agarda que o mundo pare, a que o odio sexa odiado. Agarda sen lle importar a fame, nin o presente, nin o pasado. Sama aí na tormenta, e o vento vai calando. O corvo está na xanela, sen moverse, agardando. O segundo premio foi para Lucía Iglesias González, alumna de primeiro de bacharelato do IES María Soliño de Cangas do Morrazo, Pontevedra. Consciente do poder que ten sobre a xente, se ela, en vez de esconderse, saíse a rúa para que avise, se ela imaginase por un momento ser feliz un só intento, se ela se dese a oportunidade de conseguilo sen vanidade, e se ela despertase, abrise os seus ollos grandes, que de inmenso porvenir xorase nunca máis dormir, e se a súa boca quisese gritar, o mundo inteiro querría descoitar, e se os seus pés sen calzado sentise un impulso a seguir cabalgando, correrías ata onde te alcanzase a vista, correrías ata que o aire te faltaría, se ela imaginara por un momento ser feliz un segundo. Laura Ramos Cuba, alumna de segundo de bacharelato do IES Perdouro de Burela, Lugo. Disculpar que non estou aquí o meu profesor de lingua, Bernardo Ferabade, e outro profesor de lingua do meu centro que se chama Ramón Blanco, porque gostaría de estar aquí, pero non poden por notas de evaluación, así que disculpad, profesor. Título 69. Nos sabíamos antes de que ti chegases a comprender. Daquela o desexo reenganchou coa fame unha melancolía infinda de arterias saturadas con alcohol. Abandoei, baixo a cama, os dentiños de leite que non lograron medrar, que rompín a gorxa no silencio das discusións, esos que tremen como os do paxariño ferido, e falo en pasado porque o futuro está aínda fermentando no abdome. Devagar, pouseime sen tocarte na tua mão, posuín na eternidade todos os camiños que puidemos tomar, mas dixen non ao amor conxelado no supermercado, porque o amor o que quero non é senón comer, desfacerte en anaquiños diminutos, perdurarte na boca, decrucirte tan lento que te noto no esófago baixar, porque o amor non quero máis hacer que o extraperlo da tua boca, ser o pendo que te abstrae da realidade. Poemas que se leen aquí solamente son unha parte, vale? É importante que se entenda isto. Nós non valoramos solamente un poema de cada autor, sino que valoramos o global dos poemas de cada autor. Por tanto, tal vez, a veces, alguén dirá, pois a mí gustoume máis este ou gustoume máis o outro, pero sempre hai que pensar que non é só un poema
o que leo aquí o poema co que concursa, sino que concursa con 3, 4, 5 poemas e un grupo de poemas. E entonces ese grupo de poemas o que se valoran. E ata aquí a entrega dos premios do 27 certamen. Reiteramos o noso agradecemento a todas e todos os que axudastes a que poidéramos chegar ata aquí. Os mozos e mozas que enviaron os seus poemas. Gustaríanos ter un premio para cada un deles, porque eles e elas son un premio para nós. Sen eles non existiríamos. Finalmente, grazas a todos os que estades aquí por asistir con tanto respecto a este acto. Ata o próximo ano, felices vacacións.